¿Qué tal? ¿Cómo están? Un placer acompañarles. Bienvenidos. Es jueves, día 19. Vamos a comentar, como todos los días, algunos de los titulares del periódico que enseguida les presentamos. Aprovechamos el tiempo del que disponemos y presentamos ya a nuestros invitados de hoy, que son Roberto Bermúdez. ¿Qué tal, Roberto? Muy buenas. Muy buenas. Está también Lorena Guerra. ¿Qué tal, Lorena? Hola, muy buenas. buenas. Y Luis Ara. Hola, Luis. ¿Cómo estás? Buenas. Estos son los asuntos que destaca el periódico en su portada. El primero de ellos hace referencia, a un pequeño oasis en el desierto demográfico que lamentablemente caracteriza a nuestra provincia. El retorno de migrantes en verano eleva un 6% la población de Ourense. El padrón provincial roza los 330.000 habitantes, con aumentos del 30% en algún concello. Estamos ya con el apartado Más Noticias, que refiere estos asuntos. Por una parte, cae una banda de georgianos que robó al menos 19 viviendas en Galicia. También Obarco paga 3.600 euros al año por las bicis de préstamo, con 161 usos en el año 2017, y Bruselas impone a Google una multa de 4.343 millones de euros por el uso de Android. ¿Qué haría para merecer semejante multa? ¡Qué barbaridad! El vandalismo de las pintadas se ceba con paredes centenarias del casco histórico, algo que deberíamos de revisar, yo creo que todos como ciudadanos. Una vuelta por el casco histórico es absolutamente demoledora en términos de vandalismo. El Poder Judicial mantiene a la jueza del Tarot en su puesto. También expertos de Madrid buscan pistas para reactivar el caso Socorro. El comisario afirma que la investigación sigue viva pese al archivo judicial. Vemos a Juan Carlos Blázquez, precisamente en esa pequeña fotografía que ustedes ven ahí. La foto principal de la portada es esta que vamos a ver. Ahí está, un accidente o varios accidentes en las vías provinciales. Las carreteras de la provincia registraron ayer un rosario de accidentes de tráfico, siendo el más aparatoso el que se produjo en la A52 en Sandiás, donde dos portugueses resultaron heridos en el choque entre un Porsche y un camión. En lo alto de la portada, Foro de la Región, que precisamente se celebra esta mañana aquí en la capital, hablando sobre la ley de contratación. Efectivamente, por una parte, Pedro Soto afirma las pequeñas empresas son las que lo van a pasar peor, y por otra parte Luis Míguez afirma no fue pensada para pequeños concellos. Es jueves día 19, vamos a entrar de lleno precisamente en alguno de estos apartados. Yo decía lo de un oasis, a lo mejor fui excesivamente duro en el desierto demográfico que caracteriza a la provincia, pero Roberto, los indicadores demográficos de los últimos años van en esa dirección. Y al final, ojalá que todos los pueblos tuvieran todo el año el semblante que tienen en julio y agosto, fundamentalmente en agosto, ¿no? Bueno, la verdad es que lo vivimos siempre en esta época estival, ¿no? Desde luego es una buena noticia realmente, porque desde el punto de vista de los ingresos en los concellos y demás, de la hostelería y demás, vamos, más que en el concello en sí, evidentemente, siempre es un soplo de aire fresco para los comercios y demás que pueda haber. Vemos realmente en estas villas y pueblos como realmente lo que podría ser si consiguiésemos implementar un poco que la gente se fuese a vivir a ellos de alguna manera, y vemos yo creo que todos tenemos ganas de irnos al pueblo en verano, ¿no? Porque está rodeado de gente y demás, y cobran vida estos pueblos. Por lo tanto, hay que apoyarlo desde los concellos y demás, que toda la gente que está fuera y que pueda venir aquí y que diversifiquen un poco con actividades y demás, para hacerlo un poco más atractivo, al margen ya de que evidentemente muchos de ellos pues tienen familia aquí y lo van a hacer igualmente, ¿no? Yo recuerdo cuando era un chavalote, lo contentos que estábamos en el verano, y particularmente lo triste que nos quedábamos en septiembre, porque ya de aquellas los hijos de los emigrantes se volvían a sus lugares de origen, o fuera de España, o el País Vasco, o Cataluña, o Madrid, fundamentalmente, y sí que nos quedábamos tristes. A ver, Lorena. Bueno, para mí, si vemos a parte positiva, claro que durante os meses de xullo, agosto e setembro, moitos concellos cobran vida, pero se nos atendemos ás
aos datos que sempre estamos vendo na prensa, non? Falábase fai pouco de que hai 24 concellos xa na provincia de Ourense que están en risco de extinción, según os criterios que manexa a Federación Española de Municipios e Provincias. Hai máis de 1000 núcleos con menos de 10 habitantes. Entón, está ben alegrarse por isto, non? Porque, claro, como podería ser se conseguísemos reactivar? Pero, bueno, sería preciso non só alegrarnos polo que pasa no verán, sino levar a cabo uns plans de choque que permitisen crear emprego de calidade, emprego estable, para reactivar e dinamizar estas localidades. Tamén se remataría con outro problema que ten esta provincia, que é o das vivendas que están en venda, moitas delas en estado semirruinoso. Se conseguísemos que poboación volvese a estes concellos, rehabilitaríanse moitas das vivendas, reactivaríase o sector servizos. Bueno, sería unha forma de volver a darlle vida, porque claro, está moi ben agora no verán, pero en setembro volvemos a quedar os 4 que estábamos ali. Luís, este episodio informativo sonanos moito, non? Os habituais da tertulia. Ben, eu creo que a noticia con mayúsculas, non? Preséntese cando se presente. Agora, bueno, o que ti falabas, esa especie de oasis, efectivamente, podes apreciar. Eu aínda esta fin de semana estiven de festas no Pobo. Bueno, claro, hai moita xente que uns veñen en xullo, outros virán en agosto, pero efectivamente, como decía Lorena, ao final a realidade pois é dramática, non? E non se poden pôr paños quentes, non? Eu creo que temos que falar disto con rigor, sen dramatismos, pero con absoluto realismo, non? E eu creo que aquí non valen parches, aquí hai que tomar medidas estruturais que frenen o despoboamento, porque senón ao final acabamos pechando a persiana, non? E hai datos que son absolutamente alarmantes. Ela xa puxo algúns en riba da mesa. En Ourense hai máis de 400 núcleos de poboación que non teñen xente. Hai 120.000 persoas en Galiza que viven solas, non? E tamén temos que facer autocrítica, porque aínda que eu comparto que efectivamente hai que tomar medidas de carácter socioeconómico, hai que tomar medidas que incentiven e fomenten o emprego, pero tamén temos que ser autocríticos e facer un balance do que temos feito, non? E probablemente non foi por carencia de orzamento, por carencia de diñeiro, non? Nos últimos 40 anos, esta provincia perdeu máis de 120, ou perto de 120.000 persoas. Estamos xa por debaixo do umbral das 310.000 persoas. Esta noticia, por certo, a daba este xornal La Región hai algún tempo. E eu, dos datos que podo coñecer, hai aproximadamente 2.500 millóns de euros que se xestionaron a través da Deputación Provincial, por exemplo, nos últimos 40 anos, sin que este proceso se pudera revertir. E fomos obxectivo 1, especialmente pola situación de Ourense e Lugo, das provincias do interior, e é certo que se manexaron inxentes cantidades de diñeiro, pero que non se dedicaron a actividade productiva, senón que se dedicaron a outro tipo de cuestións. E iso tamén está na base da situación que hoxe temos, non? Hai que tamén analizar as causas e os causantes e, sobre todo, creo que o que hai que facer é pechar filas e tomar... Esta, digamos, que é a cuestión central na que os grupos políticos do Parlamento galego e os grupos políticos do Estado teñen que porse de acordo. Xa, pero nin eso pasa, Luís. Non, pero é que unha de dúas. Mentre estabas falando, estaba intentando saber cando houbo acordos de mínimos sobre os grandes retos que ten Galicia en xeral e Ourense en particular. Non son quen, e xa levo uns anos traballando nesto, non son quen de encontrar un pacto de mínimos, a lo menos por todas as forzas, para, non sei, é dicir, o reto demográfico, levamos falando do reto demográfico moitos anos, e mentre seguimos falando, sigue caíndo a gráfica. E non somos quen de facer unha aposta ou reflexionar e dicir se hai algúns elementos, porque eu non cabe duda que neste tipo de cousas as ideas que poda traer a túa formación política, como a de Lorena, como a de Roberto, seguro que van a ser, ou son ocurrencias ou a maioría delas terán que ser benvidas.
e non sei como non se poñen todas encima dunha mesa e se Claro, filtran pero- como se fora unha licuadora e se presentan diante da sociedade e se toman medidas. Pero é que a ver, eu entendo que este é o reto que temos por diante como país, e que se non o facemos estamos condenando a xeración vindeira a ter que abandonar isto de forma irremisible. E é unha responsabilidade nosa. Sí, máis opinión. Vamos, Sí. eu estou totalmente de acordo que é un reto que temos día encima da mesa, partindo, entendo que do pacto de mínimos. Eso, para min, eso é fundamental. Vamos, hai cousas que son beneficiosas independentemente de quen as faga, de quen as presente. E son beneficios para a sociedade. Por lo tanto, se estamos en favor da sociedade, debemos ter ese pacto de mínimos. Para min é absolutamente necesario. Volvendo un pouco á noticia tamén, é unha noticia recurrente que xa tratamos en moitas ocasións e demais, minto como algunha vez xa tamén aquí neste mesmo programa, é simplemente comentar que aínda que facendo unha inversión, porque claro, isto é unha cuestión que atañe moitas outras pequenas cuestións, por decirlo de alguma maneira, non? Entón, aínda facendo inversións importantes no rural e demais que se fixeron e se fan, canta xente está disposta a ir vivir ao rural? Moi pouca, realmente. Non o rural, xa non digo de ir ao rural a 20-30 km, que non estamos falando de ir a Coles directamente. Hai xente que traballa ali, que ven vivir aquí, porque hai máis servicios, ademais, evidentemente, claro, pero que donde se concentre a poboación vai ser onde vai ser máis factible, onde hai máis recursos, onde é máis factible ter máis servicios. Entonces, é a pescadilla que se morde a cola, non? Por decirlo de alguma maneira. Se nós non queremos ir ali, pouco podemos realmente invertir a gran escala para que a xente non vai. Claro, pero que é primeiro? A inversión pública ou que a xente se achegue ali? Porque, por exemplo, temos outra noticia que está saindo estes días, é que, por exemplo, no Concello de Trives retirouselles o servicio de pediatría durante os meses de verán. Eu, se teño un fillo e me van a retirar un servizo que teño que facer 30 ou 40 kilómetros sen transporte público, ou seja, teño que depender ou dun taxi ou do meu vehículo privado, probablemente me pense moito se me compensa vivir nese lugar. Igual a calidade de vida é excepcional, pero se non teño os servizos básicos de transporte público á cidade, de transporte público ás cabeceiras comarcais, de sanidade, non te plantexa xa ir a vivir a ese lugar. Claro, pero que é antes? O que Claro. dice que é antes? Que Claro, haxa pero que máis entonces- pequenos, entón sí que é necesario un pediatra, ou que haxa un pediatra, entón traemos pequenos. Bueno, é que aí ten que Complicado. xogar tanto a inversión pública como a inversión Evidentemente. privada. A E ver, claro, eu creo que eu falaba antes, hai que ir á base das causas, e as causas son de tipo estrutural. É certo que aquí todas as políticas que se teñen feito desde hai moitos anos, desde logo iban no sentido contrario. Incentivar o abandono do rural, multar por sobretasa a hora de producir leite, etc., o que fai é que moita xente, diante dese horizonte, non se plantese nin a posibilidade de continuar coa explotación dos seus pais, por exemplo. Non? Aquí acometeronse políticas de concentración tarde, mal e arrastro. Non se fixeron cando sabía que facer. Cando había posibilidades de mecanizarse e de tomar o relevo, e hoxe fanse políticas de concentración, por certo, en terras que son de vocación agraria, pero que arden cada ano. Non? Entón, estas cousas son importantes. E despois non hai unha visión... tamén, Luís, que moitas veces os técnicos eran recibidos con forcanzas. Non che digo que non, tamén porque hai unha cendrada... Exacto. Dábamos outro día no xornal unha información absolutamente espectacular en ese sentido. É dicir, hai máis parcelas que habitantes. Sí, e máis casas que habitantes no rural. Eu o que digo que, a ver, nós somos froito tamén da nosa propia historia. Evidentemente. E esa, digamos, ese minifundio que non só é xeográfico, tamén moitas veces o temos nós a nivel mental. Eu o que digo, e ela o decía, eu creo que o expresaba moi ben, as políticas que hai que acometer teñen que ser de carácter transversal e de carácter comarcal. Aquí é certo que se fixeron inversións, e eu cando falaba de moito diñeiro, claro, non pode haber un polideportivo en cada concello, a min eso parece unha auténtica barbaridade. Non pode haber un centro de saúde en cada concello. O que terá que haber é unha política de vertebración comarcal na que haxa un transporte que efectivamente te permita ir da localidade á capitalidade
e que permita eso, ter unhas infraestructuras mínimamente dignas, porque eso tamén é o que demanda a xente para poder vivir no rural. Se non tes internet e pasa en moitas localidades, como vas a traballar desde a casa ou plantexarte poder traballar desde a casa? Bueno, hacemos un pequeño paréntesis para volver de inmediato en la segunda parte del programa planteando ya otras cuestiones. Hasta ahora.